Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Pois abrimos esta terceira e última parte deste Verán Verán dende este Parque da Panadeira no Concello de Sanxenxo. Antes de nada, lembrándoles, como sempre, o noso Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán. E que mellor que iniciar esta última parte que falando dunha festa a que asisten milleiros de persoas e que neste 2019 cumpre nada máis e nada menos que 31 anos. Estamos falando da Festa da Historia de Ribadavia, unha cita que non se perdeu o noso compañeiro de Telemiño, Paco Gallego. Miñas queridas e queridos telespectadores, adentrados xa na Ribadavia da Edad Media para recordar as súas raíces sefardíes, eu vístome de xudío para vivir intensamente a 31ª edición da Festa da Historia. Disfrutando da Festa da Historia en Ribadavia sempre me encontro moitos conocidos. Hai aquí un grupo de amigos de Ourense que viñeron a pasar o día. Boas tardes. Boas tardes, Paco. Felizmente vos vexo a todos aquí sentadiños. Cansados xa? Un pouquiño cansados, pero bueno, a festa ainda nos queda pasar ata que o corpo aguante. Viñestes hoxe solo ou onte xa tamén? Hoxe viñamos desde a mañá, pasando todos os festexos, vendo o desfile. Quería ver os famosos maravedíes. Maravedíes son estas. Cantos maravedíes che costou o crepe? 4,50 creo. Sí. Pues que no lo sé. ¿Qué viene siendo en euros? Pues 4,50 más o menos, o menos. 5,50 más o menos. ¿Qué tal lo estás pasando? Perfecto. Perfecto. ¿Y de dónde son? ¿De Portugal? ¿De qué parte? De Porto. Ah, muy bien. ¿Y qué tal? ¿Les gusta la fiesta? Sí. ¿Cuántos anos levan vindo entonces? ¿Cuántos anos veñen cá? ¿Cuántos anos faz? 4 anos. Entonces la opinión da festa gosta? Sí, gosto moito. Xa terminou o desfile e, bueno, aquí un judío ten a grandeza de mezclarse con la nobleza de Ribadavia. Sí, pero aquí en Ribadavia convivíamos moi ben os nobles cos xudíos, Sí. o sea, non tiñamos ningún problema. Era un pueblo donde estábamos todos integrados, sin problema ningún. Moi ben. E se os xudeos son como ti, non hai problema ningún de verdad para mezclarnos. Vengo de Madrid a pasar este día tan maravilloso con todos vosotros. Sí. Muy bien. Es que es una fiesta muy interesante y tenéis que sentiros muy honrados porque venimos de muchos sitios para disfrutar de vuestra fiesta. Claro. Bueno, para eso tenemos que decir que es una fiesta de interés turístico nacional desde 1997. Sí, ya, Claro, facela de interés turístico internacional, Eso ya es más difícil, ¿no? Non é tanto, é cuestión de intentalo. Veño de A Coruña, que é o cuarto ano que veño. Xa estou adotada aquí en Ribadavia, o paso moi ben. Estou encantada de estar aquí nesta terra tan fermosa e con esta xente que
a verdad que te recibe con un cariño e un agarimo impresionante. Visita obligada que en Ribadavia se estrene traxe, todas, Todos os anos. Todos O sea os que xa hai un bo armario entonces de traxes, non? Nos hace falta una casa para ellos solamente. Oxalá dentro de 20 anos sigamos estrenando. E sobre todo con este humor e todo, verdad? Venga, pues nada, pasarlo. Así sea co bastón e se fai falta co andador incluso, pero miremos. Venga, con ese humor que non falte nunca, vale? O traxe fantástico, da nobleza, claro. Claro. Non podía ser menos. Sí, bueno, alegro-me que che guste. Todos os anos vimos desde que empezou a festa. O aquí o meu marido e eu, pois vimos sempre, cada vez que vimos facemos un traxe. O sea, ten 31 traxes, ten. Pois un montón deles. Pero bueno, pasámoslo moi ben. Este pueblo é un pueblo moi acolledor, a xente é moi encantadora. O viño moi bo. O viño moi bo, Ai, faltaba máis. moi bo. Que tal o está disfrutando usted? Moito porque teño moito apego a esta vila, porque non hai que olvidar que eu son alaricano e Allariz e Ribadavia comparten historia. Pois moitísimas grazas, Paco Gallego, por esta reportaxe. Sabemos que esa 31ª edición da Festa da Historia foi, como sempre, todo un éxito. E nós seguimos falando de máis éxitos, de éxitos das noites aquí neste concello onde nos atopamos, no concello de Sanxenxo. De seguido, en a seguinte reportaxe do noso compañeiro Jacobo Conde, imos a ver como se vive na terraza, nos pubs, unha noite aquí, en Sanxenxo. Ola Silvana, pois aquí estamos en Sanxenxo. É que este concello e o ocio van da man e nós, por suposto, imos a disfrutar ben dun xeado, dun café, dunha copa, e que hai moitas posibilidades nesta localidade, nas súas terrazas e nos seus pubs. Ímolo a comprobar. Viva las noches de Sanxenxo. Bueno, somos de Pontevedra e viemos disfrutar da noite, das fiestas e da terraça. Não é coisa melhor, não? De estar numa terraça ou na hora dessa, em pleno lunes. Que mais? Estamos de maravilha aqui. Se disfruta más que en cualquier parte de España. Sí, nos lo pasamos muy bien. Nada, venimos de Valladolid y hemos decidido venir aquí por nunca habíamos venido y a ver cómo era toda esta zona. Es la primera vez que venimos, sí. Hemos estado en otras zonas de Galicia, menos aquí en las Rías Bajas, y bueno, pues está genial. Pues sales a tomar una cenita y a tomar una copa por ahí divinamente. De las noches de Sanxenxo. Yo acabo de salir de trabajar ahora de aquí, vivo aquí, trabajo aquí y se está muy bien. En esta época siempre hay mucha gente, hay muy buen ambiente, las fiestas, todo en general. La temperatura es perfecta. Estamos visitando a un amigo que lleva veraneando aquí unos años y nosotros primera vez. ¿Y qué tal en Sanxenxo? Estamos a gustísimo, o sea, en el paraíso. Pues mira, mi marido trabajó muchísimo todo el día y dijimos, nada, nos vamos a tomar un vinito, así a las terrazas y maravilloso. Pues disfrutar del paisaje, de las playas, de la familia. Estoy aquí reunida con toda mi familia, vengo todos los veranos. Vivo en México DF, pero vengo todos los veranos porque tengo casa aquí a disfrutar de la comida y del ambiente maravilloso de Sanxenxo. Cal é o plan perfecto para estar en Sanxenxo unha noite de verán como esta? Primero venir a cenar, luego una copa por los bares y luego venir al Dux, por supuesto. Sí, era igual o día da semana en Sanxenxo, sí, non? Aquí siempre hay gente, sí. Bueno, pois como hai xente, Silvana, ímonos a quedar aquí brindando, por suposto, polo verán e pola noite de Sanxenxo. Moita saúde, chicas,
e esperemos voltar a Sanxenxo. Pois brindo por ti tamén, Jacobo, por ti e por esas noites de Sanxenxo. Moitísimas grazas por esta reportaxe. Nos abrimos xa noso tempo de entrevista, a última entrevista dende este parque que está aquí ao ladiño desa praia da Panadeira. Imos a falar dun home que coñece as noites de Sanxenxo, que coñece este concello e que coñece moito a súa seguridade, xa que estamos na compañía de don Jaime Leiro, concelleiro de Seguridade Cidadá. Don Jaime Leiro, moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, moitísimas grazas por estar connosco. Preguntaba yo antes a Jaime Leiro, como está? E dicía él, en Sanxenxo como íbamos a estar, ¿no? En Sanxenxo, que vamos a decir? Moi ben, de ¿no? maravilla, moi ben. Sí, sobre todo neste entorno do Parque da Panadeira, que é unha delicia. Acaba de falar aí con un señor de León que me decía que nos felicitaba porque era un sitio espectacular. El ven aquí veranea todos os anos e encontra un cambio espectacular. E iso para nós é un orgullo, claro. Bueno, falamos deste Parque da Panadeira, falamos agora da seguridade deste concello. Sanxenxo, un concello moi importante longo de todo o ano, pero no verán temos que decir que se incrementa notablemente tanto o número de visitas como os turistas. Sí. Como se leva a seguridade cidadá dun concello como de Sanxenxo, sobre todo na época estival? Bueno, a verdade é que nun concello como Sanxenxo, coa importancia que ten, hai que pensar que aumenta a población ás veces multiplicado por 8, é un pouco difícil e complicado. Pero bueno, Sanxenxo, o Concello fai un esforzo, este equipo de goberno fai un esforzo importantísimo, económico. Podemos decir que temos 25 agentes da Policía Local e temos 32 auxiliares, os cuales fan o mellor posible a súa labor. E contamos tamén con un número elevado, con 80 socorristas en playas, e temos un grupo de emergencias tamén con 20 personas. E, bueno, facemos un gran esforzo e vamos controlando aí que a xente veña a Sanxenxo a disfrutar, a pasalo ben e darlle mellor vida posible. Imagino que a conexión será total entre o Concello e Policía Local, non sei se tráfico tamén, en relación aos controis, e Guardia Civil. Como se organiza, non, por así decirlo, a época estival do verán? É dicir, en que mes decimos hai que sentarse, hai que organizar, hai que ter todo isto ben claro? Traballamos durante todo o ano, pero é verdad que en Semana Santa se empezamos a facer reforzos na Policía Local e xa preparamos o tema do verano, pero é un traballo de todo o ano. O equipo de goberno traballa todo o ano sin parar e cada ano intentamos, aquí por exemplo, podemos decir que no ano, xa que me faz a pregunta, no ano 2015 había un reforzo de 17 auxiliares, agora somos 32. E a verdad que cantos máis auxiliares, o sea, canto máis personas temos na policía, mellor facemos o traballo porque son miles e miles de personas que nos veñen a visitar. Algúnha carencia, algo que mellorar en canto a seguridade cidadá se refire, algo que bote de menos ou que dixera, gustaría mellorar neste punto? Intentamos facelo cada ano, e a verdade é que mellorar sempre se pode mellorar. Pero, bueno, xa digo, o esforzo económico é importantísimo, temos unha inversión de máis de €500 millóns en seguridade, pero aínda así queremos todos os medios que poñamos a maiores e todo o esforzo que fagamos é importantísimo, non só na Policía Local. Hoxe, por exemplo, temos un problema cos menores, é un esforzo tamén de que os pais de familia teñen que esforzarse un pouquiño tamén para que ver que a convivencia ten que ser magnífica entre a xente que nos visita e a xente daqui do pueblo. A que se refería con ese problema cos menores? Contanos un poquinho. Que ao mellor, por comodidade, os pais deixanos salir hasta certas altas horas da madrugada, e ao mellor os nenos non son iguales na casa que cando están fora. Indan que ás veces nós pensamos que os nosos fillos somos mellores, pois ás veces non é así, cando salen é diferente, non? Eu recomendaría a moitos pais que ao mellor encontran dificultades a hora de educar os nenos. Eu son un amante de lectura e lín un libro importantísimo que me impactou moito. Cal foi? Socorro ten un hijo adolescente. Eu recomendaría a moitos pais de familia que o leran. O pai e a nai, que o leran e que o volveran a releer. É un libro importantísimo e que tal como está evolucionando o mundo e a xuventude debían o ler. Creo que na pasada noite, tipo por así decirlo, unha noite movidiña que aconteceu aquí no Concello de Sanxenxo, identificáronse a certos... Sí, bueno, gamberradas de chavales, como decía, menores, que os pais non saben o que están a facer os seus fillos, pero bueno, foi unha gamberrada de chavales que non foi nada grave. Non ten maior importancia? Non ten. Fixeron unha gamberrada, pois baixaron un paquete de huevos á calle e puxeronos a rompelos contra... Sí, bueno, que todo malo que pasa se saíse, non? Sí, non foi nada grave, non. Peor sería se hubieran sido pedras. Sí, claro. Fixeron unha gamberrada.
Bueno, falamos da seguridade e eu pregunto, cal é a fin de semana, cal é a semana máis importante ou de maior seguridade, de incremento de turismo, ou que teñe que facer maior fincapé neste concello, se que hai algunha? Non, para nos os 3 meses de verano son fuertes, pero é verdade que o 15 de agosto é unha fecha aí que veñen moitas miles de personas, é unha fecha que onde é festa en todo o entorno de Sanxenxo, en todos os concellos hai festa, e a xente ven masivamente a Sanxenxo. Temos un sitio de ocio como é o Porto Deportivo, e, bueno, as miles de personas que aí veñen a divertirse é impresionante. E temos, xa digo, unha policía local que controla todo o Porto, que estamos vigilantes toda a noite, e logramos que non haxa peleas, que non haxa que xente non se meta en malos rollos, con moito esforzo e moita ilusión facemos unha boa convivencia. Unha vez que remata, por así decirlo, o verán, vostede respira máis tranquilo e di, bueno, pois, unha das épocas máis importantes deste verán xa pasou, sen ningún altercado. Bueno, imos agora a darlle peso a outra época do ano un poquinho máis tranquila para este concello, non? Quizás no verano pasamos moitas noites de vigilancia. Entonces, para nós descansas un pouco máis, por decir, non paso a noite fora da casa, pero nós temos que seguir traballando, o noso traballo acaba o verano e xa temos que programar o próximo ano, porque Sanxenxo é un concello donde seguimos facendo eventos, navidades, xa ven a cabalgata, e que os días son moi largos, pero os anos pasan enseguida, non sei por qué. O tempo pasa voando, verdade? Pero, ainda que pensamos que un día é larguísimo, os anos pasan que é un... Entón temos que programar o traballo do ano, non se para, a xornada día a día é así. Somos un grupo de concejales, cada un ten a súa misión, non hai que decirlle pola mañán, oye, desperta que chegas tarde ao concello, non, eres un punto ao seu traballo, cada un sabe o que ten que facer, estamos aí luchando codo con codo, todos xuntos en grupo e con moita ilusión e moitas ganas. A volta ao cole como levan dentro da seguridade cidadá? A volta ao cole que terá lugar na vindeira semana? Ben, agora enseguida habrá unha reunión seguramente coa Concelleira de Cultura e os colegios, e a Policía Local, pois, como sempre, fai o traballo de cruzar os nenos a hora de cruzar pos coles. Hai un plan de seguridade que se fixo o ano pasado, pintáronse zonas de acceso aos colegios para que os nenos teñan seguridade, e aí estaremos día a día. En que consiste ese plan de seguridade, aparte de... Pois que pintáronse pasos de peatóns, fixéronse zonas de aparcamientos, e sobre todo para que é un plan de seguridade vial que nós creemos que os nenos o necesitan. Un plan que se aprobou o pasado ano, que terá unha vixencia, imagino, cos Sí, e que se irá mellorando pouco a pouco ou está xa ao completo? Non, aquí non se para. Cada ano, a verdade é que os colegios piden, fan peticións, a través da Concejalía de Cultura e de Seguridade e os concejales de urbanismo e todo o equipo de goberno, traballamos no tema e poñemos todo a funcionar. Bueno, falamos desa volta ao cole que terá lugar a partir da vindeira semana. Eu quería preguntarlle un poquinho tamén, aparte, volvendo ao tema do verán, a relación con tráfico, os controis en canto de alcoholemia son importantes tamén para este concello? Sí, son moi importantes. Nos a verdade é que agora cos cambios que se fixeron de tráfico nos facemos controles a diario, a Policía Local fai controles a diario. E temos unha zona estratégica onde teñen os coches por aí, non teñen outra salida. Sí ou sí? Sí ou sí, hai que pasar por aí. Facemos moitos, centos de controles. Afortunadamente, estamos tendo moita suerte, temos moi poucos controles positivos, e iso enorgullécenos porque sabemos que a seguridade nas vías públicas é importantísima. E dámonos cuenta de que cada vez a xente, pois cando ven a Sanxenxo a divertirse, a beber, a maioría deles collen un hotel e non collen o coche. E iso para nós é moi importante. Pois con iso quería despedir eu esta entrevista preguntándolle, non? Que mensaxe enviaría a todos aqueles que nos queren visitar e os veciños e veciñas tamén deste concello en canto á seguridade, que lle recomendaría, non? No seu día a día? Pois eu diríalle que poden vir a Sanxenxo con toda a tranquilidade. Sanxenxo é un pueblo seguro, os xóvenes poden vir a divertirse a Sanxenxo, os que non son tan xóvenes o mismo, que veñen a divertirse das nosas praias, da nosa gastronomía, do noso entorno. Sanxenxo é unha zona acolledora, nos recibimos a xente de Sanxenxo con todo cariño e temos un equipo de goberno disposto a traballar por eles os 365 días do ano. E queremos que cada ano pois veña máis e máis xente a vernos, porque é unha ilusión ver como un verano como este ano 2019, que foi espectacular, en visitantes, quizás o tempo en certos días non nos axudou moito, pero temos hora de setembro que nos premia, que é unha maravilla. Ver ahora Silgar como está a rebosar, espectacular.
Pois moitísimas gracias por estar connosco, que desfrute deste novo verán que nos está chegando, Sí. non? A nosa terra. Imos a brindar, pero antes deste brindis despedimos xa este verán. A vindeira semana voltamos con noso verán de resumo aquí, así que dende aquí vou a brindar, e co seu permiso, co equipo que temos hoxe por aquí, temos a Rubén dentro da cámara, a Mariajo, David Algarra, que hoxe non está, pero que está connosco en todos os verán, Nacho Limetre, a Fernando García, que é o produtor, a Paco, que o temos en realización, hoxe está co son, creo, a Manu, que o temos en realización, e a Ramón Fariña, que o temos tamén no control de son en cada verán. Moitísimas grazas a todo o equipo deste verán. Sen eles nada sería posible. O dito, vémonos a vindeira semana con noso programa de resumo. Sexan moi felices, desfruten da fin de semana e lembre que nos vemos a vindeira semana. Don Jaime, que o teño aquí ao lado, moitísimas grazas por estar connosco e a continuar disfrutando deste verán. Moitísimas gracias a vos. Quedan con os artistas da semana, Gracias. con Sheila Patricia. Graciñas. Gracias. Non quixen voltar ao teu interior, afogábame a tua luz, prometín non ofrecerlle o corazón, violencia, sonan os silencios, sonan moi adentro, e aínda que non creas voltarás, ti sempre poderás voltar. Presa da tu amor te fun bailar entre trozos de cristal, non fun que de escapar ilesa, fire moi adentro todos los descrezos, e aínda que non creas cairán as vaguas que encherán o entre os rostros non fun quen de atopar quen me dera algo de paz. As pedras desta cidade berran xa ausencias, sonan os silencios, sonan moi adentro, e aínda que non creas voltarás, ti sempre poderás voltar. Oh,
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Cando escolles o noso peixe, o noso marisco, moves a nosa xente. Moves os nosos mariñeiros e as nosas mariscadoras. Moves as nosas bateas, as nosas lonxas e os nosos barcos. Moves a nosa industria, a nosa gastronomía e, sobre todo, moves a nosa economía. Cando mercas os nosos peixes e mariscos, moves Galicia. O mar que nos move. Xunta de Galicia.